Quen vai empezar? Manuela, comezas ti? Bueno. Veña, vai... Que vai venir unha rede de prensa sin peinar, es que por favor. O espectáculo que resultou foi realmente un espectáculo divertido, un espectáculo no que se mezclan diferentes disciplinas escénicas, no que vades ver un traballo de manipulación especial e no que elas, as actrices, teñen unha importancia fundamental. Elas fixeron seu un texto e ao mesmo tempo elas estaban moi presentes no espectáculo, non son os típicos manipuladores prácticamente que se lle ve casi que coa cara tapada, non, todo o contrario, elas están presentes, fan un excelente traballo de interpretación elas e de interpretación cos bonecos, creo que é algo original que se vai a ver neste espectáculo. Para min é un dos puntos máis importantes, o traballo que elas fan de manipulación e de interpretación. Ese colgante nin mo menciones. Non quero saber nada dese colgante nin da súa dona. Sí, mellor non digamos nada, que senón descubrímolo todo.